É un cambio dramático da paisaxe, hasta o punto de que hoxe en día os nenos pensan que en Galicia non hai castelos, e non, os castelos están, pero están todos derrubados. O que si podemos decir é que xogou un papel moi importante na construción da identidade galega desde cando menos hai un século. Verdades e mentiras da revolta irmandiña. É relevante coñecer a revolta irmandiña a día de hoxe? Pois sí, de feito ten usos políticos, lúdicos, de entretemento, conmemorativos e demais. Xa que a Revolución Irmandiña xa conta con sona e fama grazas a Biceto e Murguía que recollen estes feitos históricos como moi importantes. E isto todo chega ata a actualidade conformando pois do galeguismo un referente. E isto é normal, xa que xuntamos a rebelión duns pobres contra uns poderosos e ademais tamén sabemos que o idioma galego era empregado por estes na súa gran maioría. E como uso lúdico ou conmemorativo temos festivais e festas por todo Galicia. Podemos mencionar o Asalto ao Castelo de Vimianzo ou o Festival Irmandiño de Moeche. Isto lévanos a pensar pois que a sociedade galega actual ten unha concepción de que a revolta irmandiña foi un acontecemento histórico moi importante. Carlos Barros tamén fala de que a revolta irmandiña de 1467 permitiu establecer os límites nacionais de Galicia, que, particularmente, coincidiría co mapa lingüístico. Isto sabémolo xa que as revoltas tiveron lugar ata o Miño polo sur, ata Ponferrada polo oeste e, polo lado occidental, ata Asturias e polo nordeste. O historiador tamén sinala que Galicia non era solamente cultural, senón tamén política, económica, social e con fondas raíces populares.